Vila García estáse consolidando como un dos concellos referencia da música clásica en Galicia. O protagonismo deste xénero na localidade é grazas á labor que dende o ano 2016 realiza a Sociedade Filarmónica da Vila. A sociedade presenta a súa cuarta tempada de concertos cunha ampla variedade de artistas e instrumentos. Buscando un pouco la variedad tímbrica, pues tenemos de todo. Tenemos piano cello, piano violín, piano clarinete, trío de cuerdas, cuarteto de cuerdas, que repite, ya ha estado aquí hace 2 años, el cuarteto Diógenes, que gustó mucho. Y los 2 últimos conciertos, pues bueno, son también de lo más, el penúltimo de lo más demandado. Es una gala lírica, una soprano, y el último, pues, está dedicado al tango. A tempada estará formada por 7 concertos que traerán a Vila García a artistas cun amplo recoñecemento mundial. Pois podemos decir que Vila García é unha cidade que se volca ca música e en concreto pois ca música clásica tal vez máis. Temos este ciclo de concertos que son 7 concertos, un ao mes entre setembro e maio, excepto o mes de outubro. E, bueno, pois se agradecen por un altísimo nivel, todos eles. Vamos a poder ver en Vila García pois a artistas que se poderían ver en calquer capital do mundo, prácticamente, sin moverse da casa. Dende o Concello quixeron mostrar o seu apoio á Sociedade Filarmónica pola gran labor que realizan na vila. Pois que en Vila García xurde unha sociedade filarmónica con inquietudes por cultivar e fomentar pois a música clásica, non podemos máis que facer que tratar de axudar. A sociedade conta na actualidade con 170 socios, o que permite unha asistencia media aos concertos de máis de 300 persoas. O custe da entrada é de 18 euros a gas por socios e un acompañante que é gratuita. Dende a sociedade agardan aumentar o número de membros, especialmente entre a xente moza. O rexistro pode facerse a través da web da sociedade www.sfvilagarcía.com.